É que Galiza teña autonomía para decidir o que quere facer co seu sector naval, porque se esperamos por Madrid, podemos esperar, me parece, que moitos séculos. Galiza ten dereito a defender os seus intereses económicos e a defender o seu sector naval, e dende logo non ten ningún sentido que un estaleiro civil pertenezca á defensa. Reconozco que hay necesidad de un dique flotante, pero tendrá que ser en este Parlamento y con autonomía donde se decida construir o dique flotante, porque no lo vaya a decidir ni lo vaya a aprobar el Gobierno de España. Pero también reconozco la necesidad de la formación de cadro de personal que evidentemente está abandonada porque se decide pechar un esteleiro. Señor Tellado, vostedes sí que é o rei do disparate, pero que ademais de disparates, a min o que me alarma, o que realmente vostede traduce na súa intervención, é decir que a miña mentalidade é minifundista, porque vostede entende que Galicia é unha colonia de España e que facer algo a nivel galego é algo minifundista, algo sin importancia. Vostede é un imperialista español e por eso considera a Galiza unha sucursal do Estado. Pero mire, di vostede ademais, por favor, silencio. Di vostede ademais que o asteleiro de Fene está traballando, que ten traballo na eólica. Polo tanto, vostede me está falando de algo que non é un asteleiro, porque os asteleiros, ata donde eu sei, fan barcos, non fan outras historias. Realmente o que hai é un abandono total e absoluto. Vostedes decidiron pechar Navantia Fene, o teñen decidido que desaparezca ese esteleiro público, e lles dá igual a situación de Ferrolterra. E como decía moi ben o señor Jorquera, estamos falando dun interés galego, non un interés do Estado. O Estado se atén un esteleiro e un dique flotante en Cádiz. E como evidentemente Galiza non ten peso nin demográfico nin político dentro do Estado, porque non ten o Partido Popular ningún político con peso para defender os intereses de Galiza no Estado español. Así nos vai, así nos vai. Lamento tamén que o Partido Socialista non apoie esta iniciativa, posto que ten gran parte de responsabilidade no que ocurre no sector naval galego. Nada máis, moitas grazas. Silencio, por favor. Ven, votamos.